Gealsa e a Asociación Amicos renovaron hoxe o seu convenio de colaboración, un acordo que cumpre máis dunha década de actividade conxunta e que segue a fomentar a integración das persoas con discapacidade na sociedade. A renovación deste compromiso foi formalizado no Centro de Atención Integral de Amicos nun acto que contou coa presenza de Margarita Hermo, directora de Relacións Institucionais de Gealsa, e Xoán España, director xeral de Amicos. Ambas entidades destacaron a importancia desta alianza para mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade intelectual, proporcionando formación prelaboral e apoios específicos para aqueles con maiores necesidades. Para nós é moi especial porque foi dos primeiros que nos apoiou, dos primeiros que estuveron aí, e tamén significa manter un grupo de actividades cos máis pequenos e traballar moitísimo na inclusión real e a través do xogo cos máis novos. Isto non sería posible sin eles, sin Gealsa, e, sobre todo, o que é máis importante é que é unha alianza de verdade, e é 360. Non só vai nas actividades que se fan de sensibilización e de transformación social, sino que vai desde o ámbito de inserción laboral, do ámbito de facer actividades prelaborais e incluso máis alá en actividades de participación dos seus grupos de voluntarios. A colaboración entre Gealsa e Amicos vai máis alá da inclusión laboral. O convenio tamén incide na integración escolar dos nenos con discapacidade, con unha serie de proxectos destinados á sensibilización social, entre os que destacan os programas Badabun e Festirititi. Unha das maiores conquistas desta alianza é a continuidade da unidade de apoio e estimulación sensorial no centro, que garante un servizo esencial para moitas persoas. Pois seguimos mantendo non só unha colaboración na divulgación da necesidade de que a sociedade sexa máis inclusiva. O Festival Festiritítiri é unha mostra dese traballo, senón tamén axudándolles a que teñan máis medios para poder atender aos rapaces e rapazas que veñen a este centro coa aula de estimulación temprana que xa creamos tamén fai varios anos, e logo tamén ese compromiso co que as persoas con capacidades diferentes poidan ter un oco na sociedade. Xuntos creamos, ou xuntos fomos os que demos lugar ao xerme do que hoxe vos chamades fábrica social. A alianza entre Gealsa e Amicos pon en evidencia como as grandes empresas poden xogar un papel clave na promoción da inclusión social, demostrando que a solidariedade e a responsabilidade social son fundamentais para construir unha sociedade máis xusta e igualitaria para todos.